hai unhas semanas presentamos un xogo que se titulaba Ti non es de aquí, arredor da cultura galega, non? E nesta ocasión traemos, non é unha segunda parte, pero si é o que eles chaman Ti non es de aquí Xúnior, que é o xogo adicado a rapaces a partir de 9 anos. Seguramente coñezan o que se chamaba Trivial, non? Pois ven sendo unha cousa similar, é un xogo de preguntas e respostas, pero neste caso todo arredor da cultura galega. Hai 400 tarxetas pregunta e o obxectivo do xogo pois é rematar en primeiro lugar todo o percorrido do taboleiro, contestando, eso sí, correctamente as preguntas que se van plantexando nas tarxetas e digamos que sorteando tamén hai 20 tarxetas reto e hai que ir sorteando pois ese reto, sacalos adiante. E as tarxetas están, bueno, o taboleiro son 56 casillas e as tarxetas, dependendo das cores, pois están divididas en 4 bloques temáticos. Un que é o granate, que trae a imaxe de Rosalía de Castro, que son sobre a lingua, un color así azul, que a imaxe dun toxo, que é de ciencia, xeografía e recursos, unha cor lila, que son as tradicións, patrimonio, persoeiros, e un verde, pois, cunha imaxe do globo terráqueo, que son a cultura xeral e a actualidade. Así que xa temos para xogar un tempiño.